Luisa Villalta foi unha escritora xenial, intelixente, sensible e apaixonada. Este ano, a Real Academia Galega dedicoulle o Día das Letras Galegas. Os nenos e nenas de segundo van explicar a súa vida e obra. Luisa Villalta, máis que unha poeta, naceu no ano 1957 na cidade da Coruña. Con só 8 anos comezou no Conservatorio de Música. Estudou no Instituto Eusebio da Guarda. Cursou estudos de Filoloxía Hispánica e Galego-Portugués. Traballou como profesora de Lingua e Literatura Galega en varios institutos coruñeses. Escribiu obras de teatro e de narrativas, pero polo que non se coñece foi pola poesía. Formou parte da Xoven Orquestra de Galicia e creou un grupo chamado Escaíno. Como naceu na Coruña, escribiu moitos poemas da súa localidade. Gustábame ler, debuxar e a música. Foi estudar en Santiago de Compostela, Filoloxía Hispánica e Galego-Portugués. Alí deuse conta que lle gustaba escribir e continuou escribindo toda a súa vida. Tiña un amor a Galiza e loitaba pola súa terra. E como con 8 anos entrou no conservatorio, con 10 namorouse dun instrumento, o violino. Tocou toda a vida. Agora vou tocar un trociño de violino. Porque a vida non espera, porque a vida nunca espera. Somos